Bueno, pois a principal medida que eu tomaría en cultura sería de espallar a cultura precisamente polas parroquias, non? Porque agora mesmo quen está dinamizando as parroquias pois son as comisións de festas, as asociacións culturais ou as asociacións de veciños, non? Faría un ciclo de teatro interparroquial e tamén de actividades en galegos para chegar a cultura a todas e cada unha das parroquias. Tamén a chegar os libros e a literatura me parece moi importante a todos, porque os que vivimos no rural tamén temos dereito a disfrutar da cultura. Por outra banda, faría unha gala da cultura, me parece importantísimo, para poñer en valor e para recoñecer o talento que temos no noso concello, que é moito, e se nos enche moito a boca falando de que Tomiño é un pobo de artistas, pero non temos un museo onde plasmar toda esa creatividade, non? Creo que é moi importante en todas as facetas da cultura, dibuixo, pintura, escultura, fotografía, cerámica. Bueno, a sanidade non é unha competencia municipal, pero sí que é da súa incumbencia, non? De moita incumbencia. En Tomiño, bueno, creamos unha plataforma en defensa da sanidade pública da que eu formo parte e, bueno, fomos quen con reivindicación e con loita, con moita rúa, conseguimos que nos enviaran unha nutricionista ao noso centro de saúde e tamén unha PSX para axudar nos trámites digitais e a reapertura do consultorio de Goián, que é inminente, pois é un logro moi importante, estamos moi satisfeitos, pero non é suficiente, non? Eu creo que hai que seguir loitando, por desgraza, a única maneira de que nos escoiten e de que nos fagan caso, pois é facendo reivindicacións na rúa, e aí seguiremos e aí estaremos. Cando este eu no goberno municipal, dende logo apoiarei sin fisuras todas as movilizacións que haxa para ao respecto. Bueno, o deporte hai que fomentalo de 0 a 99 anos, non? Moitos equivocan os termos, pero o deporte non é igual tan só a competir. Eu creo que a creación dun técnico deportivo municipal e formar e becar a monitores para chegar a cada parroquia actividades de desenvolvemento no deporte, tamén para as persoas máis maiores, clases de mantemento, colaboración. O Concello debe colaborar con todas as entidades, cos clubes, para fomentar a clases de mantemento nos seniors e tamén a creación duns roteiros de sendas para poder camiñar, para poder andar, para poder montar en bicicleta. En fin, temos moitas cousas que facer no deporte todavía e temos que aplicarlo. Sin esquecer que é moi importante impartir clases ou cursos de primeiros auxilios e de alimentación, que é algo que preocupa moito ás familias e que está moi ligado ao deporte. Bueno, pois o panorama laboral, a mellor maneira de solucionarlo é a implantación dun polígono industrial para atraer empresas que xeren emprego e que fixen poboación, non? Que é moi importante. A xente moza está a marchar porque aquí non ten oportunidades. A ferramenta principal para que o tecido empresarial desenvolva a súa actividade plenamente, penso que pasa por unhas boas comunicacións que neste momento son bastante deficientes no noso concello. E con respecto á comunicación, a comunicación mellorase falando, pero sobre todo escoitando as demandas das empresas e dándolle respostas na medida do posible. Facer obradoiros de emprego en colaboración coas propias empresas pareceme primordial. Bueno, o proxecto Paces é un bo proxecto, é un bo documento, eu mesma colaborei co estudo que levou a cabo a súa redacción e, bueno, o que fai falta é desenvolvelo e leválo á práctica, porque non pode quedar só no papel, non? Cuestións tan básicas como asesorar e informar a veciñanza para a tramitación de axudas para a adaptación das súas vivendas, a implantación de puntos de recarga para vehículos eléctricos ou un transporte público axeitado, son, entre outras cousas, o que se necesita facer e que non se está facendo. Con respecto aos ODS, pasa efectivamente por la implantación dun punto limpo que é absolutamente necesario para Tomiño, para poder reciclar, sobre todo,
o lixo electrónico que non temos onde depositalo. E con respecto ao saneamento, vamos, hai que ir a por o colector xeral, que está prometido dende fai moitos anos e que non se leva a cabo, para poder desenvolver o saneamento na zona norte de Tomiño. É viable, solamente fai falta vontade para facelo, buscando a financiación estatal, europea, e hai que darlle resposta a este servizo que é básico e que tanta desigualdade está a crear entre a veciñanza de Tomiño. Bueno, os proxectos estrela do noso proxecto son todos os que teñen que ver para mellorar a vida dos veciños e das veciñas, non? Os problemas de saneamento, de vivenda, de transporte, unha gran área de lecer que é moi necesaria para non ter que desplazarnos a Vilanova para disfrutar do noso ocio. Temos un sitio aceitado para facelo, que é aquí, nun fondo de terra de Espiñeiro. Entre outras cousas, as demandas que pide a cidadanía son as que temos que facer, non temos proxectos estrelas como tal. No tema de urbanismo, pasa por redactar un novo plan xeral de ordenación, o que temos data do 2001, se non me equivoco, e está terriblemente obsoleto, por certo, fortemente criticada polo actual goberno cando estivo na oposición, pero que non moveu nunha sola coma agás algunha modificación puntual. E con respecto á comunicación ca cidadanía, melloraría escoita activa da cidadanía. Dareille voz á cidadanía nos plenos porque creo que é o seu dereito. E un dos nosos eixos precisamente é ese, non? A escoita, a reflexión e a acción. Todo proxecto político ten un principio e ten un final. Logo de 16 anos, o proxecto do actual goberno de Tomiño é un proxecto que está esgotado, que está esmorecendo, todo o mundo sabe, e eu creo que tamén eles son conscientes desta situación. Tomiño precisa un cambio e o PSDG a alternativa máis seria, máis rigurosa, máis solvente para leválo a cabo, porque o noso compromiso é coa xente. Queremos que Tomiño sexa da xente e non de quen nos goberna. Tomiño precisa abrir as ventanas para que entre aire fresco e cambiar ese aire viciado que está. Necesitamos que entre novas ilusións, novos proxectos, novas ideas. O noso compromiso está coas parroquias. Queremos escoitalas e darlle solución ás súas necesidades, ás súas demandas. O saneamento, o transporte, ou a cultura, o emprego, o deporte, a limpieza viaria, esas son as demandas que nos está a trasladar a cidadanía e nós queremos darlles resposta. Pido humildemente que me den a confianza, que confíen en que é posible facelo. Un novo Tomiño, construir un novo Tomiño entre todas e todas, o Tomiño da xente.